Saúdos, que tal, como están? Oncomed vai iniciar nas vindeiras semanas o proceso de selección de pacientes para o estudo da biopsia líquida. Como lles contamos, o Grupo de Oncoloxía Médica Translacional do CHUS acadou case 600.000 euros a través dunha campaña de micromecenado que permitirá saber o estado dun cancro cunha soa análise de sangue. O Grupo de Oncoloxía Médica Translacional, Oncomed, vén de recibir o visto bo do Comité Ético de Investigación de Santiago e de Lugo para comezar a seleccionar mostras de pacientes para comezar a aplicar a biopsia líquida. Trátase dunha técnica pioneira que permitirá coñecer o estado dun cancro cunha simple análise de sangue. O desenvolvemento da investigación foi grazas a unha potente campaña de micromecenado na que se acadaron fondos por valor de 600.000 euros. Os primeiros doentes se seleccionarán no Complexo Hospitalario Universitario de Santiago e progresivamente se irán sumando doutros centros galegos. Os oncólogos serán os encargados de ofrecer a biopsia líquida a aqueles doentes de cancro que estean dispostos. Dependendo do tumor, se tomarán máis ou menos mostras de sangue. Estes primeiros estudos centraránse en pacientes con cancro de colon, pulmón, páncreas e melanoma. Se poderán investigar preto de 500 doentes. A previsión é que os primeiros resultados do proxecto se coñezan nun prazo de 4 ou 5 anos. Seguimos, os aparcadoiros municipais subirán o seu prezo por primeira vez dende 2014. O aumento será de 40 a 93 céntimos para os abonados e de 0,01 céntimos o minuto para os usuarios. Dende o Goberno xustifican esta suba pola melloría da crise. Co novo ano, abonados e usuarios dos aparcadoiros de Salgueiriños, Belvís e Xoán 23 verán aumentadas as tarifas. Confirmaba hoxe Xanduro, que asegura que o aumento será moi pequeno. Anecdótica, se queredes algún dato, por exemplo, para un abonado, esta suba suponlle un incremento de entre 45 e 93 céntimos o mes, e a un usuario de rotación alrededor dun céntimo e medio por hora. Insisto, incremento mínimo para o que poden ser incrementos en outros servicios privados. Un 1,6% podemos chamalo anecdótico incluso. Duro nega que esta suba estea relacionada coa baixada de usuarios de Xoán 23 dende a peonalización da rúa en xullo. Aínda así recoñece que caeu o número de clientes en case 11.000 en 2017. A intención do Concello é centrar este estacionamento nos abonos e non tanto na rotación. Os fluxos de tráfico mudan e co cambio que houve de organización de Xoán 23, pois sí que se detectou unha pequena baixa que seguro que se soluciona enseguida con nova sinalética e por esta aposta que facemos polo abonado residente que non polo parking de rotación. Ofrecer un servicio máis aiqueido a todo o casco histórico, que evidentemente ten un déficit de plazas de aparcamento moi importante. Se no 2017 o aparcadoiro de Xoán 23 sumaba 705 titulares de abonos, pro 2018 queren chegar ata os 864, un 22,5% máis. Ti controlas, ti decides é o nome da campaña posta en marcha polo Concello para concienciar os rapaces dos perigos da mistura do alcohol e do coche. A iniciativa foi presentada no Instituto Xelmírez I ante un cento de alumnos. Este vídeo proxectado hoxe no Instituto Xelmírez I fixo meditar e moito a un cento de adolescentes do centro. As imaxes enmárcanse na campaña Ti controlas, ti decides, que pon en marcha o Concello para concienciar os rapaces de que o alcohol é incompatible ca conducción. Queremos poñer de manifesto que os accidentes de tráfico son a primeira causa de mortalidade en xente da vosa idade. Que as distraccións e o consumo de alcohol son grandes inimigos cando collemos o coche. E por eso decidimos facer este vídeo que forma parte dunha campaña de ti controlas, ti decides como queres levar a túa vida e como queres levar o coche. O director do centro tamén salientou a importancia de que os máis novos coñezan os perigos de viaxar baixo os efectos do alcohol e as drogas. Agradecer ao Concello de Santiago que adopte tanto desde a súa parte funcionarial dos seus traballadores e traballadoras, Policía Local, insisto, bombeiros, Protección Civil, como o resto dos que participan en iniciativas como esta, felicitalos porque fai falta moita campaña como esta para podermos polo menos ver o ápice dos problemas que están detrás dese consumo nefasto e esa mistura entre alcohol e coches. A canción que acompaña o vídeo está asinada por Noemia, gañadora do certame de música galega da USC. A campaña se levará a outros centros de secundaria da cidade. E como a cada inicio de ano toca facer balance do que ven de rematar, Hostelería Compostela está relativamente satisfeita co 2017 e afronta 2018 con optimismo.
Aínda que sempre hai cousas que poden ir mellor, o 2017 deixa unha certa satisfacción no sector hostaleiro da cidade e que, segundo a Asociación Hostelería Compostela, consolidouse un crecemento de visitantes que deixou a ocupación media no ano que acaba de rematar no 65%. Parece que se está consolidando unha alza leve, pero bueno, vai a alza o número de visitantes. A ocupación media do 2017 foi en torno ao 65%, tanto en pensións como en hotéis, un pouquiño máis alto nos hotéis de 2 estrelas, que chegou ao 74%, aumentou tamén un pouquiño o número de viaxeiros na Lavacolla, e, bueno, parece que se está consolidando así un pouquiño a alza o que é o número de visitantes. Aínda así queda por traballar na desestacionalización, xa que a estancia dos turistas en Santiago segue a concentrarse moito nas consideradas temporadas altas. A pesar disto, este outono foi positivo. Bueno, depende da época do ano, o que sí que parece que se notou, e iso está confirmado xa cos datos e obxectivos que se presentaron, é que parece ser que nos meses de outono que sí que houve unha mellora con respecto a outros anos, non? Que é unha cousa que o sector reclama constantemente, non? A desestacionalización do turismo, non? Entonces, tanto no consumo interno como no número de viaxeiros e visitantes, pois parece que houve unha leve alza, que non é para botar foguetes, pero, bueno, que é mellor que sexa unha leve alza que unha leve baixa, non? De cara a este 2018 non hai aínda previsións feitas, pero si fan fincapé dende Hostelería Compostela na importancia de que os turistas fagan gasto en Santiago. Hai unha alta porcentaxe de visitantes á cidade pois que non teñen un retorno logo como nos gustaría, non? É o tema de moda agora, non? Falar do número de visitantes, pero realmente no que estás interesado non só que visiten a nosa cidade, senón que visiten, que disfruten e que deixen retorno aquí, que deixen algo de cartiños, non? O importante agora, di o sector, é non ir cara atrás e seguir acadando cada vez mellores datos. Saiban, ademais, que está aberto o prazo de inscripción do programa de inverno que organiza a Deputación da Coruña. Trátase dunha iniciativa dirixida a rapaces de entre 10 e 15 anos que poderán aprender a esquiar en Manzaneda por 85 € ao longo de 4 días. O Concello de Santiago conta con 22 prazas. Un ano máis, a Deputación da Coruña organiza o programa de lecer de inverno que consiste en viaxes á cabeza de Manzaneda para nenos e nenas de entre 10 e 15 anos. O Concello de Santiago outorgáronlle 22 prazas na quinta quenda do programa, isto é, do 9 ao 12 de marzo. O programa inclúe transporte, manutención, aloxamento, seguros e monitores. E van a poder participar aquelas nenas e nenos nados nos anos 2003, 2004, 2005, 2006 e 2007. A duración da actividade vai a ser de 4 días e nesta proposta inclúese transporte, a estadía, a manutención, monitores e clases de esquí durante todo este tempo. Concedeuselle o Concello de Santiago 22 prazas para participar na quinta quenda, que vai a ser do 9 ao 12 de marzo deste ano, 2018, e entre os requisitos que teñen que cumprir estes rapaces son estar empadroados e cumprir unha ficha de inscripción e entregala nos rexistros do Concello, tanto no rexistro xeral que está en Galeras como no auxiliar do ensanche. Vai continuar chovendo con máis ou menos intensidade nos vindeiros días. Coñecemos todos os detalles da predicción de seguido da Man de Meteo Galicia. O mércores en Galicia agardamos ceos parcialmente anubrados con chubascos intermitentes ocasionalmente fortes. A cota de neve comezará nos 1200 metros e irá descendendo aos 800. As temperaturas quedarán sen cambios e o vento soprará forte. Os xoves os ceos estarán parcialmente anubrados con chubascos generalizados pola mañá, quedando máis restringidos cara ao interior pola tarde. As temperaturas quedarán sen cambios significativos e o vento soprará moderado do noroeste. O venres teremos ceos moi anubrados con chuvias que comezarán durante a mañá na metade oeste e tenderán a generalizarse pola tarde. As temperaturas mínimas descenderán lixeiramente e as máximas non terán cambios. Os ventos soprarán fortes de compoñente sur. O mércores en Santiago teremos ceos anubrados e chuvias intermitentes ao longo de toda a xornada. As temperaturas manteránse sen cambios.
O xoves amenceremos con chuvias que darán paso a ceos máis despexados pola tarde. As temperaturas seguen apenas en cambios, cunha pequena baixada das mínimas. O venres teremos unha nova xornada inestable con ceos moi cubertos e chuvias que serán máis fortes pola tarde. As temperaturas continúan sen cambios. Marchamos non sen antes repasar algunhas actividades interesantes que lles deixamos na nosa axenda cultural. Isto foi todo pola nosa parte. Toca tempo de entrevistas co Preguntoiro con Silvia Castiñeiras. Hoxe recibe o voceiro do BNG, Rubén Cela. Nos volvemos mañá con toda a información. Que pasen unha feliz xornada.